Nós nos vimos aquí como sector representativo do mar. Quero dicir, o mensaje que queremos trasladar é que levamos anos tendo problemas, que estes episodios de chuvia intensa agraviados polo tema dos desembalses afectanos moito, e o que están facendo é empeorar aínda a situación, que xa é difícil, xa vedes como están as cousas. No sector bateeiro xa detectamos, ou podemos dicir, que nun principio temos o 25% de mortandade en varios polígonos que están máis cerca da desembocadura do río Ulla, pero non podemos deixar cerrado aí tampouco o estudio, porque non sabemos ata que polígonos chegan, nin a que cantidade vai a chegar a mortandade. Non coincidimos con Millán a hora de plantexar os tempos. O que sí é importante para nós desde aquí é deixar claro que necesitamos que isto cambie. Necesitamos que as administracións nun principio xa boten unha man desde cofradías, parquistas, asociacións de mariscadores e mariscadoras a pé, a flote e pesca de baixura, a todos os sectores da Ría de Arousa, que xa levamos sufrindo bastantes anos. É habitual todos os anos en nós sentarnos aquí a falar do debalo productivo que temos na ría, en todos os apartados, berberechos, ameixas, mexillóns, en todo. Cada vez pescase menos. Eso é unha realidade. Pódese comprobar en Pesca de Galicia. E o que vimos aquí a demandar é axilidade nas administracións para que podan chegar medidas que axuden a paliar a situación que se está vivindo nestes momentos, porque é insostible. Xa hai zonas cero, como poden ser as máis cercanas, as cofradías máis cercanas, parquistas aquí de Carril, de Rianxo, que xa se sabe que hai un importante mortandade de marisco, faltan uns estudios oficiais, por suposto, pero que poñan en marcha, porque os problemas están aí. Eso é o que queremos deixar claro hoxe aquí. Entonces, queremos ser parte implicada da rexeneración da ría, non queremos ser simplemente como observadores, queremos estar como parte interesada e axudar coa experiencia de todos os sectores, tanto o bateeiro, como os parques de cultivo, como o marisqueo a pé, como o marisqueo a flote. Queremos formar parte desa rexeneración que pedimos da Ría de Arousa. Facer un saneamento integral e pois declarar, saber de onde ven o que temos, de por que... Como mariñeiros na flote é imposible aguantar, porque vimos xa de moitísimo tempo atrás, vimos de vir ganando unha miseria, ganas 50, 60 euros ás veces, esta ganas moi pouco. Entonces, ora, pasou isto, ora mandándoche a un paro, mandándoche a uns tempas. Moita xente non cumple as normas que piden, porque vemos de un anos moi malos. Entón, esa xente que non cumple xa ten que marchar. Eu falo a Cofradía de Rianxo. Na Cofradía de Rianxo este verán, que somos 190 barcos, estuveron traballando 7 barcos. O resto de compañeiros marcharon para terra ou teñen outros chollos, pero